Despois da festa aniversario do sábado na Casa dos Xubilados, o colectivo del Enjambre planea xa a súa próxima actividade, que será unha viaxe de 3 días a Portugal. Non tarden en anotarse que só hai 50 prazas. Viaxar e convivir é o obxectivo fundamental. Vamos ao Porto, a Coimbra, e non me acordo os outros do ano, a Ribeira da Foz me parece que é. Iremos o día 2, 3 e 4, que é viernes, sábado e domingo. O precio son 165 euros, con todo incluído. Timos a entrada da cidade dos pequeniños, que en Coimbra timola gratuita, pero que entra na entrada, nos cuartos. Creo que tamén vamos a unha bodega, pero esa ainda está sin adjudicar. Dicirlle a todos os socios que se animen e que veñan, e que se teñen algún familiar na casa por calquera cousa ou eso, que tamén o poden traer, que non hai inconveniente ningún. Mentres haxa plazas, claro. Cantas plazas hai? 50, é un coche de 50. Dicirlles que se animen e que veñan, porque timos unha sorpresa moi grande para todos, en general, non é un sorteo que lle pode tocar a un e aos outros non. Para todos os que vayan á excursión, van ter unha sorpresa que lles vai gustar muchísimo. Bueno, iso anima moito. Pois é coa intención de animalos tamén, pero, bueno, que sepan que vai a vela. Por que vos gusta, así, o colectivo de xubilados, pois, viaxar? Que, bueno, é algo que lle gusta a todo o mundo, en realidade, pero vos que tedes máis tempo, procurades facer viaxes a miúdo, non? Porque, vamos a ver, mentres eres nova, tes rapaces, tes que traballar e tes todo, e ibas a moitos sitios que non pudeches ir. Entón, agora vamos a aproveitar para coller o que non fixemos antes. Por iso nos animamos os maiores a iso. Que é o que máis vos gusta nas viaxes? Bueno, a mí gustame todo, porque eu como viajera xa teño dito moitas veces que me tocara unha primitiva gorda que correría o mundo, así que con eso digo o suficiente. A mí gustame todo, todo de que vas, home, podes ir a algún sitio que non che gusta un sitio, pero concretamente, sí. Bueno, supoño que é tempo de compartir, de conocer sitios novos, tamén tedes tempo para descansar, non, nesas viaxes? Sí, non só descansamos, que as noites hasta timos baile en todos os sitios que vamos, nós somos moi animados. Xa me podo imaginar. Así que, sí, facemos de todo, además de pasalo ben, depois á noite timos unha sesión de baile, para que a xente se relaje. O mércores da vindeira semana sería o día límite para facer as reservas. Dende a directiva apuran a que o vayan facendo o antes posible, para non atoparse coas prazas cubertas no último momento.